Estamos ante o Cristo Redentor, no alto do Corcovado, con Río de Janeiro aos nosos pés. Outros galegos chegaron tan alto moito antes ca nós. Se queredes saber de quen vos falo, só tendes que acompañarnos nesta viaxe. Non podo estar máis alfúfara e chea de ledicia, porque no programa de hoxe visito nada máis e nada menos que Río de Xaneiro, unha cidade que desprende alegría, luz, cor e felicidade. Río, antiga capital do Brasil, é a segunda urbe máis poboada do país despois de São Paulo. É única no mundo e ningunha outra cidade se lle pode comparar en paisaxe, orografía, atmósfera ou na cordialidade das súas xentes. Famosa pola beleza das súas praias, cerros ou lagoas, é natural que tantos galegos elixiran o Río de Janeiro como o seu segundo fogar. Juan Alvite é un empresario hoteleiro establecido no barrio de Flamengo e un home tremendamente comprometido coas causas sociais e a emigración galega e española no Brasil. Namorado do Río, seguramente a primeira vez que chegou, dixo pra sí aquilo de "Río, você foi feito pra min". Para preguntarlle e coñecelo polo miúdo, Juan nos recibe en Mazaricos, moi preto do seu fogar natal, que, como bo galego, nunca esquece a pesar de que a familia, amigos, empresas e negocios, que tamén imos descubrir, agárdanos sempre na maravillosa cidade carioca. Vivíamos nada da terra, non? De traballar e comer para iso. Entonces foi cando dixemos, bueno, pois hai que emigrar, hai que marchar. Claro, o meu marido foi primeiro e despois levou os hermanos atrás e traballaron, compraron hoteles e todos xuntos. Eu acostumbro a falar que eu fun un emigrante de lujo, porque non pasei as necesidades, por exemplo, que meus irmáns pasaron. Eu creo que en medio ano tuve 11 empleos, me parece. Eu fun empleado solo 6 meses, para que tiñades unha idea de desto, a pesar de non de continuar sin ser rico, pero empleado fun solo 6 meses. Tedes agora cinco hoteis, non? Agora nada máis que temos dous hoteles. Juan, es moi popular no Río, pero non solo pola túa faceta empresarial. Admiro o traballo dele à frente das entidades. Ele também foi presidente do Hospital Espanhol. Non cambiaría a miña participación social nas institucións por ningún negocio meu. Pois hoxe estamos en Grille, en Mazaricos, moi preto de onde naceu o noso protagonista. De feito, esta é a casa dos pais da súa muller. Moitísimas grazas, Juan, por acollernos neste entorno tan bonito. Gracias, gracias a vós por me dar esta oportunidade. Un placer. Juan, voute tratar de ti. Naciches en 1945, moi preto de aquí, como dicíamos antes. Hai moitos emigrantes deste concello en Río de Janeiro, ou hai máis de Santa Comba? Hai máis de Santa Comba, pero tamén había algúns de Mazaricos, principalmente os meus irmáns que foron pois, o motivo de eu ir para alí nese momento. Porque naceu vostede nunha familia numerosa, moi numerosa. Moi numerosa, fomos nove irmáns, a pesar de que agora xa somos poucos porque falleceron novos, non porque, pero falleceron novos. Os meus irmáns, os dous que estaban no Brasil, pois morreron os dous con 51 anos. E miñas irmáns, as outras dúas irmáns maiores tamén, tamén morreron con 64 anos, o sea, pero agora nós xa pasamos a fecha, o sea, teño un irmán con 79 e agora con 76, o sea que agora xa cortamos o aquel de morrer novos. Bueno, pois agora hai que facelo ben, entón. Hai que chegar lonxe na carreira. Esas lembranzas de nenos, tantos nenos xuntos nunha casa, como son esas lembranzas? Uf, bueno, a ver, a pesar de que ao ser moitos, uns xa son bastante maiores e os outros moi novos, non? Nunca fomos moi rápidos uns atrás dos outros, normalmente 2 anos uns pros outros, todos. Entonces, primeiro naceron as miñas dúas irmáns, despois naceu Manolo, aí Manolo foi para Brasil, chamado por un pariente noso, 2 anos despois foi o meu irmán Pancho para Brasil, e despois todos cando cumpríamos os 18 anos. Eu acostumbro a falar que eu fui un emigrante de lujo, porque non pasei as necesidades, por exemplo, que meus irmáns pasaron, non? Porque tíñaos a eles alí. Tamén diría que dei moita suerte porque con a chegada miña, pois cando eu cheguei alá, meus irmáns xa tiñan feito algún negocio, xa me tiñan deixado a mí unhas partiñas, que eu fun empleado solo 6 meses, para que tiñades unha idea desto, a pesar de continuar sin ser rico, pero empleado fun solo 6 meses. Despois xa traballei no meu propio negocio con meus irmáns, con un montón de socios que éramos. Por que vas para Río e non para Salvador de Bahía, como outros moitos galegos? Porque eu imagínome que en Salvador non había ningún conocido. Había a emigración de Salvador, que agora eu conozo casi toda, vamos, da antigua, porque estuve varias veces alí, pero é máis de Pontevedra, tá? Diríamos que eu creo que máis de 70% dos emigrantes de Salvador son de Pontevedra, que son todos gallegos, diríamos, eh? O sea que en Salvador son todos gallegos, pero non da parte de Santa Comba, da parte de Mazaricos, son máis de Río de Janeiro. Falando de Santa Comba e Mazaricos, como era a situación deste Mazaricos dos anos 50 ou 60? Mira, unha familia de tanta xente, porque estaban meus abuelos, estaban meus pais e nove fillos. E nós non tiñamos negocio ningún, nós tiñamos, diríamos así, tiñamos unha terra, éramos unha casa de bastante terra, pra, non terratenientes, pero sí, de un labrador grande, e bueno, pois nunca nos faltou caldo, boroa, <laughs> pan comía meu abuelo solo na época, e bueno, vivíamos nada da terra, non? De traballar e comer, para iso. Entonces foi cando dixemos, bueno, pois hai que emigrar, hai que marchar. E marchamos, e fomos para Río, como poderíamos ter ido para outro sitio. Claro, o meu marido foi primeiro e despois levou os hermanos atrás e traballaron, compraron hoteles e todos xuntos. E bueno, fóronse formando así, despois cada un casouse, uns levaron as mulleres pa lá, tuveron alá os fillos, e o meu veu pa aquí porque tuvemos cos pais del. Somos, a verdad que tamén somos dunha familia que nos gusta emigrar, a pesar de nosos antecedentes non emigraren. Pero, por exemplo, meu irmán Miguel emigrou nunha época en que Río de Janeiro estaba bastante difícil e el pasou alí, creo que menos dun ano, e dixo, non, isto aquí para min non me vai, e emigrou pa Australia. Para Australia. Para Australia, sin conocer ninguén en Australia. Non conocía ninguén en Australia. Ou sexa, que fixo as Oceanías. Oh, aí houbo unha cousa moi interesante porque ele avisou aquí á familia que marchaba, non? Que iba para outro país. Que iba para Suiza, na verdad, non? Entonces, sí, a miña irmán que estaba en Santa Comba, tiña un negocio en Santa Comba, e mandoulle un montón de direccións de xente de Suiza. E vai, ele rompeu todo e dixo, no, eu quero ir para donde non, ninguén me conoce, eu quero ir donde este eu solo. E fui para Australia. E que tal lle foi? Pois sí, fuille moi ben e tamén outra cousa interesante, porque todo o que ele ganaba, ele mandaba para Brasil, non mandaba para Galicia, porque ele sabía que ali, ele pensaba que ali era o futuro. Aí, en un determinado momento, el parou de se comunicar. Entonces, meus pais, miña nai principalmente, quedou trastornada, non sabíamos del. Eu a máis el que escribíamos cartas de 20 páginas, nada máis que para decir, bueno, nada, tonterías. Pero tamén non me escribía. Entonces, sí, o outro meu irmán, Ramón, que foi o máis novo, dixo, pois, sí, eu vou para Australia. Isto me emociona un pouco. E temos que parar. Non se preocupe. Entonces meu irmán Ramón dixo, non, eu marcho para Australia. Eu vou buscar meu irmán, vou mirar por meu irmán, a máis vou tamén traballar en Australia. E fui, e pasou 2 anos en Australia. E chegou, fui na dirección que estaba antes, a última que tiñamos de Miguel, pero Miguel non estaba alí. Dixo, bueno, pois teu irmán non está aquí, pero se queres traballo, telo aquí. E se quedou alí traballando, aprendendo as palabras de inglés 3 meses antes de viaxar. Cando ordenou de viaxar, e foi estudiar un pouco de inglés para, polo menos, entenderse algo. E nun determinado día apareceu por alí un tipo nun coche e mirou para meu irmán e díxolle, ti eres hermano de Miguel? Sí. Dixo, joder, Miguel traballa comigo. En donde? A 400 quilómetros de aquí. Anda. Vente comigo para lá. E dixo, no, que veña el para aquí. Eu xa estou traballando. E vai, el marchou, e vai dalí a uns días, o Miguel foi buscar a Ramón e levou para xunto del. E pasaron, Ramón pasou 2 anos e Miguel pasou 3. Eu creo que en medio ano tuve 11 empleos, me parece. Era, non se controlaba nada, salías hoxe dunha, mañán entrabas noutra, non che pedían máis que un pasaporte e acabouse. Entrabas hoxe, salías aquí 2 semanas, pagábanche os días que eran e acabouse. Traballei de todo, de todo. Pero sobre todo traballei en fundición de ferro. E despois foron para Brasil outra vez os dous. Que historia tan E aí, seguimos. Bueno, chea de paixón e de emoción. Alí en Australia estuve desde junio do 69 a marzo do 72. Despois xe foi outro irmán meu, máis tarde, ela máis outro veciño, e estuvemos xuntos, non sei o tempo que, un ano, estaríamos xuntos, e despois volvemos, meu irmán quedou en Madrid e veu pasar vacacións a España e eu de Madrid salín xa pra Río, non vin á casa. Vostede sabe que este programa se chama Facendo as Américas, pero vostede di que non foi facer as Américas porque as Américas efectivamente xa estaban feitas. A que foi vostede logo alí? A verdad que foi para mellorar eu diría que primeiro foi a sobrevivencia, non? Porque claro, non había futuro, non tiñamos futuro aquí. Despois, si, pois, traballábamos e facíamos o que podíamos e agora recordóuseme unha anécdota que a miña esposa berroume moitas veces porque unha vez fixéronme unha entrevista lá daqui tamén, eu nun momento eu falei que eu pedía para que Dios nunca me deixase rico. Pero non lle eso foi o que saliu no periódico. Pero eu non falei ben esas palabras. Eu díxenlle que se tiña que ser rico, sendo deshonesto, non quería ser rico. Entonces, sí, pero o periódico non botou eso. O periódico botou que eu pedira. A miña esposa dixo, pero vamos a ver. Ah, así é que ti... Dixo, no, eu non falei esas palabras. As outras sí que eu falei. Pois bem, olha, na hora que falou, nós éramos pequenos, eu me lembro dessa história, e ele falava, não, eu não quero ser rico, eu não quero ser rico. E claro, a gente se assustou porque não tínhamos muita ideia do que era ser rico, éramos crianças. E hoje eu entendo o que ele quis dizer. Na verdade, ele quer ser feliz. Ele não quer dinheiro sobrando, ele quer um dinheiro para que possamos viver bem, que tenhamos saúde, claro, e que sejamos felizes. E hoje eu entendo. Eu entendo e concordo. Concordo com ele. Lembras, Juan, o día aquel que marchaches? Sí, o día 8 de marzo de 1963. E como foi? Ai, foi moi bonito. Ah, eso sí que foi a cousa máis bonita, quizás bonita con certo arrepentimiento de outras cousas. Porque eu viaxei en barco. Que eu viaxei cando terminou a emigración para Brasil. Tá? En 1963 encerrouse a emigración para Brasil. E eu fun, tanto que eu fun pola Acción Católica. Paguei 4.000 pesetas, o sea que non era nada cando xa se custaba 40, 50 mil. Tá? Entonces, sí, fun en barco, non conocía ninguén, busquei unha mociña de Pontevedra que iba para Argentina, escribime con ela uns cuantos meses, e despois o meu irmán díxome, pero vamos a ver, home, ti con 18 anos que vas andar escribíndote aí e tal, iludindo a ela, máis iludíndote ti. Xa. E parei de escribir. E agora estou arrepentido, porque non sei, non tuve un contacto, non sei o contacto que será da vida dela. Pero igual nos está vendo agora mesmo. Pero paseino maravillosamente ben no barco, encantoume. Se me din, Juan, mira, queres volver de barco e volves outra vez, volvía. Sí, o día da chegada. Que emocións lle veñen á mente cando lembra ese día? Cando cheguei alá, como iba con esa rapaza de Pontevedra, ela díxome, agora vas chegar aí e ti non vas conocer teus irmáns porque van ser todos negros. E eu dixen eu, joder, pero será que meus irmáns son negros? Pero non, eles estaban, nós chegamos á orilla, os dous, eles estaban aí abaixo, e bueno, saludámonos e baixámonos. E cando chegamos abaixo, ela viaxaba con un irmán a máis cos pais dela. Os pais mareáronse o tempo todo. Entonces, cando cheguei abaixo, díxome Manolo, non, que era aquela rapaza que estaba contigo arriba. Dixen eu, expliquei non? Dixen, bueno, pois invita para comermos, e vamos comer todos xuntos, que despois traémola aquí de novo. E ela foi comer con nós. Ah, e como se chama? Non me recordo. Sí. Non me recordo. Bueno, pois igual o que lle dicía antes, o que che dicía antes, igual está vendo este programa. A raíz de ver este programa lembra esa misma experiencia común que tivestedes nesa viaxe, que imagino que foi toda unha aventura para rapaces tan noviños e Sí. O primeiro traballo que tiveches en Río foi de lavalouzas. Xa o tiñas previsto ou apareceu? Non, eu cheguei alí, a ver, como chegando hoxe e á mañán, chegou un que xa era conocido meu de aquí, do ayuntamento de Zas, aí de Brandomil, que chaman Pedro, e veume visitar, e díxome, queres traballar? Quero. E cando queres empezar? Hoxe. E díxome el, mañán? Señor, sí. Queres traballar en restaurante? É no que eu quero. Non, díxome, pero gustaríache traballar en restaurante? Dixe, é no que eu quero, polo menos pa aprender logo a pedir a comida. E vai, e meu irmán, o Manolo, díxome, mira, non vayas porque daqui a poucos, a 6 meses vamos inaugurar a outra casa na cual eu era socio, e xa quedas por aí e tal. E dixen eu, non, eu quero ir traballar de empleado. E fun traballar de empleado. Pero era un restaurante de gallegos de Pontevedra, tres irmáns. Pero traballaba 8, 10 horas de pé, o sea, en pé, sin sentar nunca nada, nada máis que para comer un pouquiño. E aos 8 días, a pesar de eu ir moi acostumbrado a traballar de aquí na terra, pero non a estar en pé tanto tempo, eu non aguantaba, eu non aguantaba. Aí falei con meu irmán, dixenlle, Manolo, eu non aguanto, aguantas. Eu díxenche que non foses, agora xa que fostes, agora tes que aguantar, sí, tes que aguantar. E aguantei. E despois de alí a 4 meses díxome, se queres salir, podes salir. Non, agora vou aguantar hasta que inaugure. Somos bastante, diríamos así, teimosos e non nos deixamos dominar facilmente. E ademais impera o compromiso, verdade? Se hai un compromiso, Exactamente, esa hai que cumprilo. Imos falar agora dese período do éxito, dos logros que acadaches, Juan. Escoitamos no Brasil unha sorprendente reflexión. Quen só traballa non mellora. Vostede, ti, dis que a necesidade vos obrigou a ser empresarios. Quen tomou esa decisión? A ver, o verdadeiro salto pois tomou no meu irmán Manolo, porque ele chegou e ele con menos dun ano el xa era empresario. Pero o que pasa é que, a ver, é que ser empresario da maneira como fomos os desta zona é diferente, eh? Xa. Porque eras empresario, mas traballabas de empleado, porque eras empresario con unha participación e... A ver, vou poñer un exemplo, nun bar dunha aldea, 10 ou 12 socios, en donde un traballaba e os outros sí, eran socios, pero despois sí, eses mismos 10 compraban outro bar noutro sitio, e ese mismo compraba outro noutro sitio. Entonces sí, iban aí criando, era onde se criaban as sociedades pequenas en recursos, pero enormes en xente. Nós empezamos con hospederías que eran albergues moi malos, non? Moi, moi, moi malos, con habitacións de 4 metros cuadrados, sin cuarto de baño, un cuarto de baño para 40, colectivos, non sabes? Habitacións colectivos, con divisións de madeira, era todo moi, moi Unha estrutura moi americana, moi, ademais, moi, claro, sí. Pero, bueno, pero ibas andando con eso, despois fuise para hoteliños pequenos, e despois fuise para outros hoteliños maiores, e despois así, fuise crecendo así. Houbo moitas espiñas no camiño? Sí, muller, pois sí, claro, cando meus irmáns que estaban alá xa e tuveron que emigrar novamente para Australia porque era un camiño espiñoso totalmente, non? Eu vim para aquí, que tamén se deu moita suerte, porque antes os emigrantes que iban para Brasil normalmente tardaban 14, 15 anos en volver a Galicia. Pero non, eu aos 5 anos meu irmán mandoume vir, e eu vin no 68 con idea de pasar un ano e pico, xa non era pouco, que agora vimos un mes, pero daquela pasamos un ano aquí. Pero aos 10 meses avisáronme que o meu principal negocio, que eu tiña maior participación, cerrara. E eu collín e fun aquí a Santa Comba, un que lle chaman Raso, que era o que tiña, que arreglaba a papelada, e díxenlle, quero marchar mañán. Como? Quero marchar mañán. Quero marchar mañán, para quedar sin cartos quedo lá. Aquí non podo estar aquí sin cartos. E marchei, e aquel foi un momento moi difícil para nós. Pero, bueno, fuise levando outra vez, e recomezando. Claro. E fomos adiante, así. Hai que caer e erguerse constantemente, verdade? A importancia dos emigrantes galegos no sector da hostelería en Río é moi significativa. Exaxeramos se dicimos que é un 50%, polo menos. Hoxe quizás non, hai 8 anos estarían. Hoxe varios hoteles, infelizmente, varios hoteles de gallegos cerraron, a hotelería está pasando un momento moi difícil, moi difícil, moi difícil. Pero sí, nós tivemos casi que o orgullo de dicir que tivemos, eu non sei che dicir se é 50%, pero máis de 40% das habitacións da hotelería, sí, é principalmente que houbo unha época moi grande de que os mellores restaurantes do Río de Janeiro eran todos de gallegos. Será moito, pero diríamos que en Copacabana, Leblon, Ipanema, o que é o óleo de Río de Janeiro, todos os grandes restaurantes eran de gallegos. E poderíamos pensar en comer un caldo galego en Río hai anos? Non. No. Non, non, e deso sí que non quero falar, que me dá moita pena, porque eu abrimos agora un restaurante e é peruano. Ah. Bueno, pero tamén ten unha mestura de sabores é interesante. Peruano, eu o outro día levei o cónsul comer ali e eu non sabía onde me había de meter, joder, porque el me reclamou que non había un restaurante español e dixen eu, pois non. Que podo pedir eu se vou alí comer? Um ceviche, por exemplo, com pisco, que é o que mais se vende, que está muito bom com o nosso clima, que é um peixe cru. E pois foi um amigo que apareceu, que peruano, e se apareceu ali, começou a conversar com meu pai, chama de Dom Juan, que é o nome do nosso restaurante aqui, Dom Juan também. E fizeram amizade e aí criou-se o restaurante, temos um hostel, que é junto, e o restaurante peruano, se chama Lima. Como me contabas, fuches dos últimos en chegar emigrado ao Río. Home, sí, despois meu irmán Ramón foi despois, pero pasou traballos para arreglar a documentación e iso, pero como emigrante mismo, xa con todo arreglado, Eu fui no último. Vamos, en 63 foi o último. Ajá. E despois de moito traballo, tedes agora 5 hoteis, non? Agora nada máis que temos 2 hoteles. Ajá. Nos tuvemos, chegástedes a ter, Chegamos a ter, pero aí a sociedade, abrimos a sociedade, tá? A nosa sociedade foi aberta 3 ou 4 veces, tamén é unha cousa interesante porque abrimos 3 veces a sociedade, pero continuando sempre amigos, e hasta hoxe somos amigos tantos que os que salieron e tal. Entonces tiñamos 5 hoteles, hoxe quedamos con maior do grupo, e además con outro pequeno, un hotel-restaurante, un hostel. Meu pai e máis os socios xa estaban aquí desde o 73 con un hotel máis pequeno e pois decidiron facer un hotel, cambiar o sistema e facer un hotel de turismo, un hotel grande, e empezaron a obra en 2007, 5 anos de obra, e abrimos en 2013 en noviembre. Ademais destas preciosísimas vistas, esta piscina infinita, que outras cousas nos ofrecedes neste hotel? Bueno, pois somos un hotel bastante grande, son 264 habitacións, temos 15 salas de eventos, é un hotel moi preparado, temos panadería propia, confeitería, temos carnicería, lavandería, un hotel con unha estrutura moi grande para atender empresas e tamén para atender clientes que ven a lacer, disfrutar da piscina, da vista, temos o bar, os eventos, entonces está bastante preparado para todo o tipo de cliente. Juan, vese ben que amas Río de Janeiro, que polo seu clima, pola acollida das súas xentes, porque pola súa comida. É que xa falastes todo ti, porque o clima temos o mellor do mundo, eso é indiscutiblemente. Pero bueno, si esto está estupendo, este verán que estamos tendo. Por eso, porque o outro día a miña filla dixo, pai, aquí estamos morrendo de frío, estamos morrendo de frío, pai, estamos morrendo de frío, tal, pero estaba a 16 grados. No inverno, non? A xente tamén é moi boa, a xente moi boa, a xente é moi acolledora. Eu diría que é bastante fría porque é o único problema que ten, porque o sea, que non é unha non, falta allí aquel calor tal, pero é moi boa xente e además notouse moitísimo agora na pandemia. As axudas que ten, as axudas, e ver as axudas dos pobres, axudando ao pobre, entendes? Moito máis daquel que senón sería tremendo. E nunca notamos diferencia por ser estranxeiros. Nunca notamos ningún tipo de diferencia, nunca escoitamos a palabra viñestes aquí para tal cousa, viñestes aquí para isto, ou nada, nunca tovemos o mínimo. A xente é moi acolledora, moito, moito acolledora. Juan, es moi popular no Río, pero non solo pola túa faceta empresarial, senón tamén polo teu liderazgo social e persoal nas institucións españolas. Vouche ler porque non me quero esquecer de nada. Fuches fundador e o primeiro presidente da Casa de España, presidente do Hospital Español, fundador e primeiro vicepresidente da Comunidade Hispánica de Asistencia Social e presidente do Consello de Residentes Españois. Todos sabemos que este tipo de institucións, os cargos non son remunerados. Non. Por que te implicas e dedicas tanto tempo e anos de vida a estas labores que non son estritamente empresariais? A ver, mira, primeiro fui á Comunidade Hispánica de Asistencia Social. Pois mira, un día chegou Antonio Casas e díxome, Juan, mira, vamos a ter unha reunión, unha cena, en tal sitio, con o agregado laboral de Brasilia, non? E quería que viñeras. Dixen eu, joder, pero, eu? Non? Verdad que me parecía xove, e non me vi eu tamén, e, sí, quero que veñas, quero que veñas. E fomos. E era para criar a Comunidade Hispánica de Asistencia Social, que facía pouco tempo tiña sido criada en San Paulo, a Rosalía de Castro, en San Paulo. E tuvemos a primeira reunión, e a min parecíame, dixen eu, bueno, pero para que estamos facendo isto? Porque eu non conocía gallegos nesa situación, eu non coñecía españoles. A mí non me parecía que había españoles alí entre nós. Pero Antonio sí me convenciu, Juan, os españoles que están necesitando non aparecen. Dálle vergonza. Non nos conocedes vós, pero nós sí. E bueno, e fomos empezando, vámola a criar, e criámola en pouco tempo, eh? Criámola, é unha institución foi moi importante na colectividade. Nombráronme primeiro vicepresidente, bueno, pois, aceptei. E empezamos a ver a necesidade que había, empezamos a ver como había españoles necesitados. Tá, eu, por exemplo, eu conto, non fun eu, pero foi un amigo meu chamado Daniel, e ele máis outro chamado Camilo, e foron visitar a uns e dixéronlle: "Mira, hai un gallego pasando necesidade así lonxe, alá para a parte de Niterói". E foron visitalo. E ese tipo tiña caído dun camión, tiña fracturado, estaba con un chaleco así, non podía traballar. E tiña dous fillos, e vivían tipo nun lago, unha cousa disque deprimente, non? Pero o importante é o seguinte, que cando eles chegaron, o tipo empezou a chorar e dicir: "Nunca pensei na vida que alguén se iba a acordar de min". Entonces, hai, o sea, casos desses, entende? Empezaste a ver casos destes así. A miña esposa Inés, que marchoume pa xunto da irmán, porque non pero ímola coller, berraba sempre comigo: "Pa que te metes nesas cousas? Porque despois aínda o máximo que consigues é que falen mal de ti, é que falen esto". Como a mí non me importa que falen, a mí non me importa, eu non estou nestas cousas para que A popularidade. Pa que me agradezan a quen está recibindo o favor non, porque se me ten que agradecer xa non é favor tampouco, non. Pero no final ela metiuse. Acabou sendo vicepresidenta despois, moito máis tarde despois tamén. Bueno, entonces sí, había moita xente, nós chegamos sí, a atender a máis de 300, 400 personas, dándolle as axudas, e ali éramos socios, pero nada máis que éramos socios para colocar cada un o que quería nunha cuenta, tal. Pero con isto fomos concientizando o goberno central, fomos concientizando o goberno gallego, que empezaron a vir as axudas, empezaron tal, ou sea, que nós demos o golpe, pero despois a comunidade praticamente pasou a funcionar xa en por sí, non sabes, con a axuda do Estado, do goberno gallego, do goberno español. E isto houbo un momento tamén, además hasta foi ben iniciativa miña, pero bueno, todas as iniciativas miñas iban sempre con Antonio Casas, con Daniel Loureiro Velay, con varias personas que estaban no medio, en donde, por exemplo, pues, nos reunimos todas as institucións, nos reunimos a Comunidade Hispánica de Asistencia Social, a Casa de España, Club Español de Niterói, Hospital Español e Recreio dos Ancianos, ou agora Hogar Santiago Apóstol. Entonces reunímonos todos e dixemos: "Vamos a ver, nós temos todo, non? Entonces, se temos todo, temos que estar unidos para que ninguén pase necesidade básica aquí. Non? Porque nós temos todo. Se alguén precisa do hospital, vai para o hospital. Se alguén, unha persona maior precisa de para poder, pa poder tal, pois vai por recreo dos ancianos", que allás merece, hai que, se vades alá, hai que conocelo, eh? Porque é un hotel 4 estrellas, pero con un trato de impresionante, é o mellor do Brasil. Sin aquí ningún. Non hai ningunha no Brasil como ela. Pois tomamos É un nota. orgullo tal, feito por gallegos, para gallegos, pero que vai para todo o mundo, non é só para gallegos, que debe ter 200 apartamentos, o sea, non é unha broma, non é broma ningunha, eh. E hoje a residência está toda praticamente nova. São 202 habitações, todas com banho, todas modernas. E temos também ali um teatro grande para quase 300 pessoas, um restaurante, uma sala de fisioterapia com duas fisioterapeutas, temos peluqueria, cafeteria, biblioteca, sala de odontologia, enfim, é uma estância tão boa, tão grande, que. Que os políticos gallegos, quando vão ali, quedam impressionados. E algum me falou: "Regina, nós em Galícia não temos uma residência tão completa e tão bonita." Então esse é motivo de orgulho, não para mim, que eu sou só a presidenta de uma diretoria que trabalhou, pero para a colônia espanhola e para a colônia gallega, que deixamos ali um legado importante para as futuras gerações de brasileiros, de cariocas que vão viver ali. Entonces nós firmamos un acuerdo, dixe: "Mira, a Casa de España ten que emprestar as súas instalacións gratuitamente para recaudar fondos para a comunidade hispánica de asistencia social. O Recreio dos Ancianos ten que colocar ali todos os españoles que necesiten ali gratuitamente se non poden pagar. Se poden pagar, ten que pagar, pero se non poden pagar, ten que estar ali. O Hospital Español ten que atender a todos os españoles. E a Asociación de Empresarios, pois, ten que contribuir con a súa parte." E iso, porque nós facíamos bingos de 800, de 800 personas ou 1000 personas, pero tiñamos pasajes pa España, nós tiñamos coches, xa, pero todo dado, non comprábamos nada. Todo eso tiña que salir dos empresarios e do aquel. Entonces conseguíamos eso. Que quede claro, isto non son Non, eu, tá? Claro. Fomos. Entendo. Era como unha gran comisión de festas, non? Eu participei de esas cousas, pero unha persona sola nunca fai nada. Efectivamente. A Casa de España cantos asociados ten? Cantos deles son galegos? Nada, nada. Son todos gallegos, pero non ten ninguén. Tuvo moito, sí, pero aí foise perdendo un pouco. A Casa de España, se cadra fallamos todos, porque igual a fixemos grande demais, entendestes? Ela foi o orgullo da nosa colonia. A Casa de España foi o orgullo da nosa colonia. Eu fun o primeiro presidente da Casa de España, pero non fun eu que empecé a Casa de España. Eu fun o primeiro presidente porque nós unimos a Casa de Galicia e o Clube Español, entonces sí, dali criouse a Casa de España. E aí, cando se criou a Casa de España, sí que eu fun o primeiro presidente, pero xa estaba en andamento, non? E estaba en andamento unha obra que hai desconocer, se vades alá, pois, tentade conocela, unha obra xigantesca, unha obra bonita. Foi a maior obra de españoles, sí, nos últimos 40 anos, sin duda ningunha, nun mundo, eh? Nun mundo podedes pesquisar que foi feita por nós, feita sin axuda de ninguén. Ah? E, bueno, hoxe ten moi poquiños socios. Ah? Moi poquiños socios. Juan Alvite foi un dos socios fundadores, foi bastantes veces presidente do clube e vamos, é unha persona que se lle quere moitísimo nesta casa e que colaborou moito e sigue colaborando. Non facendo parte da directoría, pero sigue todavía colaborando vamos, coa directoría nova ben presente. Cando eu entrei para presidente da Casa de España, fun falar con o director de Iberia, e era gallego, Antonio Besada, que despois acabou, volviu de director para Santiago. E fun falar con el, e dixen: "Mira, son o novo presidente da Casa de España, eu veño aquí, véñoche pedir axuda, porque eu quero empezar a traer algunha orquesta de Galicia para aquí, para actuar aquí, e, joder, preciso das pasajes e tal." E díxome el: "Como? Axuda?" Sí, dixo, non. O Iberia non é unha asociación filantrópica, tá? Nós non damos axuda. Dixen eu: "Joder, pero entonces podemos ter un intercambio." Ai, agora xa é maneira de... Xa cambio o asunto. Xa cambio o asunto. Xa empezamos a falar. Bueno, inmediatamente, ele conseguiume a pasaje para min, a máis pro director social, para ir a Argentina, con hotel pago, con todo pago, 15 días, despois nos levamos a Compostela gratis para lá, nos vamos a Naquiro, e tal, e tal. Bueno, o sea, levamos... Bueno, nós dábamos alí as placas, nós dábamos alí o que pra difundir Iberia, pero gratis nada. Entonces, A cambio na de nada, política non. pasa igual, tá? Empresario que che dá cartos pa te elexer, non che os dá, quere retorno. Que boa causa che houbera gustado conseguir e que aínda che quedou por facer? Gostaríamos de facer muita coisa por muito mais gente, por muito mais gente pobre, mas para isso tinha que ser rico. A ver, mulher, eu fui um presidente da Casa de Espanha dous mandatos e non me candidatei máis. Dixe, non, non me candidatei máis. Por qué? Porque eu creo que xa dei a miña parte e tal. Fui un presidente do Hospital Español, sete presidentes e catro vicepresidentes. E salín, ou sea, o mandato é de 2 anos, pero eu quedei 11, porque o último ano eu quedei dicindo, ó, oh, nada máis que estou mentres non busquedes outro, máis que estou 3 meses máis, 3 meses máis e 3 meses máis. Hasta que, por qué? Porque eu, bueno, pues, ten que parar, non? O sea, chega un momento que ten que parar. Admiro o trabalho dele à frente das entidades. Ele também foi presidente do Hospital Espanhol, que fez um belíssimo trabalho à frente do hospital, numa época de modernização do hospital. Ele e o nosso querido amigo Banha, que já é falecido, modernizaram todo o hospital e realmente foram pessoas pioneiras que trabalharam muito em benefício da nossa colônia, principalmente a parte da nossa colônia mais desfavorecida. Então, eu creo que non, dentro das miñas posibilidades non faltou nada que eu pudera, que me diría gustaríame facer. Ah, non adianta quererche facer gustarche unha cousa, pero que non xa sabías que non tiñas condición de facela, entonces. Juan, din de ti que che poden poñer o alcume de amigo. Que é para ti a amistade? Oi, para min amistad, o que é para min amistad? Ui, non sei, para min amistad é o que non sei, vamos a ver, para min amistad é todo, o que eu non sei é enemistad, porque eu non teño ningún enemigo. Eu non lle quero mal a ninguén. Se alguén me quere mal a min, non o sei, pero eu non lle quero mal a ninguén. A ninguén. Non hai mellor maneira para dormir, verdad? A ninguén, a ninguén, a ninguén, a ninguén, a ninguén. Eu con os meus enemigos políticos, que eu chamo enemigos políticos, dentro da nosa política de institucións, muller, por supuesto, este Daniel Belai que estou falando del, fomos sempre opostos nas nosas institucións, pero sempre estábamos juntos na hora de participar e de axudar aos outros principalmente. Se puxésemos nunha balanza o tempo que lle dedicaches á túa parte empresarial e do outro lado as labores altruistas e sociais, cambiarías en algo como repartiches o teu tempo? Non, non lamento. Non, eu creo que o que verdadeiramente me dou placer mismo, satisfacción, e isto, foi o que a participación dentro do aquilo. A única cousa que me deixa triste é que eu son moi mal fisionomista e conóceme moita xente que eu conozo moi pouca xente. Pero do resto non cambiaría a miña participación social nas institucións por ningún negocio meu. Non, además que foi moi reconocido tamén, a verdade sea clara, tá? Que me podes contar do fútbol? Ti tiveches moita afición polo fútbol, verdade? Oye, pero onde buscades tantas cousas? Pois sí. Tamén, pero eso aquí, eh? Bueno, máis aquí que alá, eh? Sí? Máis aquí. E como foi esa experiencia? Pois mira, eu o que máis contento me quedo é co equipo de mulleres, porque non se falaba de fútbol en España naquela época, é de mulleres, eh? É un amigo meu de Laxe, na verdade ele é de Santa Comba, pero estaba casado en Laxe. Veume pedir para a festa de Laxe. E eu, oh, tío, estás tolo, como eu vou axudar á festa de Laxe? Eu vou axudar da miña parroquia, pero como vou axudar á festa de Laxe? Era porque a miña muller era dali e tal e tal. Dixo, non, non che dou nada. Pero dixo, señor, mira, se queres xuntar cartos para a festa de Laxe, fai un equipo de mulleres que eu vou facer un equipo de mulleres daqui. Como? Eu fago un equipo de mulleres de aquí, ti fai un equipo de mulleres de alá, e facemos un partido e cobras a entrada e tal. Nunca tanta xente se xuntou no campo de Laxe. Bueno, veio o equipo de mulleres de aquí. En que ano foi iso? Pois de 74 a 76. Ah, pois pódese dicir que fuches un visionario ou ter algo que ver que marcharas o 8 de marzo pro Brasil, sendo ese día o Día da Muller, e que acabases fundando un equipo de fútbol feminino. E xa ti tiñas... Pois pudo ser. Cando o primeiro o día dese partido, meu irmán Manolo estaba ela máis a esposa, andaban recollendo a erva seca. Aí eu fui buscar a muller pa ir xogar alás. E el mirou pa mí e dixo, estás tolo de todo. E traballaba alí a nai máis a filla. Sí? Así nese fútbol. Sí. A nai máis a filla. E que tal a experiencia esa? Moi ben, eu se podera hoxe aínda xogaría hoxe. Ai, pois se queres botamos unha pachanga agora. No, porque agora estou mal das patas, teño que cambiar os casquillos. Xa levas máis de 50 anos no Brasil, que non son poucos. Pero sempre que podes volves a Galicia. Con que frecuencia? Todos os anos. Todos os anos. Todos os anos. Que che atrae de Galicia? Ah, bueno, a familia. No, mira, atráeme Galicia porque me gusta, o sea, me gusta Galicia, gusta moito España, Galicia e tal, pero principalmente a familia, porque agora os amigos, ti hola, tes 74, 76 anos e os poucos que tes xa están todos, sí, ou están enfermos ou están, eu teño un amigo que está no asilo, teño outro que me morreu hai un ano, íntimo amigo meu da miña edad, e non tes xente agora, non tes, é claro. Juan, tes netos? Teño seis netos. Seis netos. Tres fillos, cada un dous netos. Moi ben. Cada un dous. Ese sí que é o teu orgullo, verdade? Sí, sí. Ademais, sí, bueno, teño un aínda non conozo, xa ten un ano. Ah. Está nos Estados Unidos, nació nos Estados Unidos, non podemos ir. A nai quería ir pra cando ela tuvo, pero non houbo maneira. E a ver, bueno, teño tres fillos, teño o maior orgullo por eles, de verdad, pois sí, creo que van polo camiño, son meus fillos, son meus socios, temos unha boa relación. Bueno, aquí estamos Sandra, Claudia, Pablo, Ángela e eu. No Vila está máis meu pai e Sandra, que é a única organizada de entre nós, aquí lle axudo un pouco cos papeles e tal, pero está máis el. E eu vou unha man no tema de ventas e tal, pero está el allí máis, está máis a menudo meu pai e nós estamos aqui em Niterói. Ele fica, é porque aqui a vida é mais corrida, meu pai trabalha muito, acorda às 5:30 da manhã, trabalha até de noite. A família tá toda lá, então chega um momento que a morrinha aperta e temos que ir. Temos que ir. A familia padeceu moito as túas ausencias por adicarlle todo o tempo que lle adicaches aos teus compromisos. Con reclamacións, a familia non, con reclamacións da muller, non, dos fillos non. Con reclamacións sempre, pero se non fose por eso iba a ser por outra cosa. Pero bueno, xa che digo, ela cando fui da comunidade hispánica, da asistencia social, e o primeiro moi contra, pero despois sí, acabouse envolvendo ela tamén. O sea, aquí... Pero bueno, ben. Juan, tes unha enerxía inagotable e se transmite. Dis que che gusta traballar, que é duro pero agradable. De onde sacas ti esa enerxía? Tes algún segredo? Pero porque traballas agora a esa edad, joder, pois a esa edad para outra cosa non servimos. Pa que máis servimos? Que para traballar. Gústame traballar. Gústame a xente, eh? A min gústame a xente, entendeste? Entonces, sí, eu gústame, encántame, eu teño amor polos meus empleados todos. Amor mismo. Daquele, bueno, teño amor e, a ver, a onde eu traballo agora mismo, que levo eu, teño 30 empleados. Pero, e aí, a miña filla é quen leva o tema dos empleados no hotel. Son 175 empleados, o sea. Entonces ela sempre me berra, digo, pai, usted nada, porque chegan e sempre é para un é para outro, despois eu que chego na hora, porque é ela que leva tamén o chave dos meus empleados, pero. Na parte de pagamento, pero no resto, bueno, non sabe dicir que non a ninguén. E, joder, pois se un empleado me vén pedir un adiantamento porque precisa, pois como lle vou dicir que non? Xa. Ah? Claro que é diferente nunha casa que tes 175 empleados, porque non podes atender a todos, a unha casa que tes 30 empleados. Bueno, pois é máis... Bueno, pero despois sí, eu descubrín con moita satisfacción, con moita satisfacción descubrín que ela fai a mesma cousa. O sea, ela berra comigo, pero fai a mesma cousa. Digo, espera aí, pero ti és tan dura, tan dura, tan dura. Pero non, eu non che vexo tan dura así, porque, mira, non, porque lle destes, porque lle emprestaste ese diñeiro por fulano. Pai, mas ele estaba, porque o fillo dele tiña que non sei que. Dixo, ah, entonces estamos no mismo, non? Sempre pensei que fosse um pouco mais dura às vezes, quando eu precisava, porque minha mãe é mais dura, mas não, não tenho nada. Vão me pedir alguma coisa, eu digo que não, mas depois ao mesmo tempo faço, acabou igual a ele, exatamente igual a ele. Tudo que você pedir, ele faz. Ele nunca te diz não, nunca, nunca, nunca dá trabalho, nunca tem trabalho. E agora é minha vez. Eso déixame, dáme alegría, non? Sí. E, bueno, pois eu no meu traballo, tamén non é traballo, joder, traballo é andar aí traballando no campo, pero eu estou ali, estou... Ademais que tamén se non traballas así, vas perdendo Sí. que non, o sea, tá, cústame. Ti non me estás contando o segredo. Sei eu dun segredo, que é un alimento que comes. Ti comes moitas filloas. Iso é o que che dá enerxía. Seino eu. Pois sí, levei unha pedra de filloas para lá. Levei unha pedra de filloas para lá, muller, pero agora non a miña esposa non está facendo porque o clima é tan aquel que elas secan moi rapidamente, entendeste, tal, pero bueno, fixémola. Levei, mira, fun comprar unha pedra alá a uns 10 ou 12 quilómetros daqui para levar para Brasil. E cheguei ca pedra, pero claro, a pedra, só a pedra non é, xa pesaba máis que as dúas maletas. E corteina, deixeina quedar. E fun comprar outra, unha pedra máis ou menos. Interesante. Aí tiñamos que chamar ao Besada de Iberia para levala, porque é que iso para pois levar... sí, pero oístes, fixemos unha cando estaba no hospital, non, cando estaba eu, non, cando estaba de vicepresidente. Fun falar co Besada, dixenlle, mira, queremos facer un festival de queixos e viños, pero queremos o viño de Galicia. E dixo el, que que che faga eu? Dixen, joder, pois eu quero que me traia o viño. Dixo, bueno, pero, bueno, pois vouche facer, vouche traer o viño, a máis vouche indicar a bodega. Aí chamou para a bodega Sarnoia. Ajá. Levou 1000 garrafas de viño, 1000 botellas de viño. Ah, fixemos un festival enorme de viño e bueno, levounos Iberia todo. Esas 1000 garrafas levaríadelas o mesmo día que levastedes a Ana Kiro? Porque Ana Kiro é a cantante dos Emigrantes, non? Ana Kiro foi dúas veces. Levei as dúas veces. E que representaba para vos Ana Kiro alí? Ai, bueno, moito, moito. Ana Kiro, mira, ti foi meu irmán, o Manolo, que falou con ela, nun, encontrouse con ela en Coruña. Bueno, falou con ela e díxolle que tiña un irmán que era o presidente da Casa de España no Río, e ela dixo que tiña gana de ir ao Río, Manolo chamoume e pum, mandámola. E naquela trouxen unha orquesta de Argentina para actuar con ela, que foi cando fomos, cando o Besada nos dera as pasajes para ir a Argentina. Juan, foi un verdadeiro placer estar hoxe contigo aquí, pero non me vou despedir sen antes confirmar que se fundas outro equipo de fútbol feminino me vas fichar. Ah, pois, porque igual son unha estrella do fútbol e aínda non o sei. Pois mira ti que eu sempre lle digo. Cando me din, hai dúas cousas que falo agora de broma, non? Me din: "Juan, que vas facer hoxe?" Digo: "Se non teño nada que facer, vou traballar." <laughs> Bueno, ti tamén, e outra que digo sempre, digo: "Mira, cando volves?" Joder, faced algo, porque eu quero a oportunidade. Se facedes algo, veño calquera día, e se non, pro ano. Claro. E contigo tamén, quen sabe, non me das ti a energía pa crear un equipo de fútbol Pois de mulleres. Queda aí pendente. Moitísimas grazas en nome do equipo de Facendo as Américas e de Televisión de Galicia. Foi unha honra para nós coñecerte un chisquiño máis como empresario, pero tamén como persoa e como representante de Galicia no Brasil. Grazas, Juan, outra vez, e quedamos para comer unhas filloas. Bueno, pois eu diría que o agradecimento é meu por me dar esa oportunidade de estar aquí e bueno, falar un pouco da emigración, falar un pouco da miña vida, e bueno, espero que teña salido ben todo. Foi un placer para min coñecer a Juan e a parte da súa familia, como os seus fillos Rodrigo e Sandra. O resto da familia levantaron xuntos ao cabo dos anos o pequeno imperio hoteleiro que xestionan con eficacia e dilixencia, lonxe da súa terra, pero moi preto do ceo, que sen dúbida é ese paraíso chamado Río de Xaneiro.